Un mesmo espazo, pero múltiples opcións. Nesta casa, unha familia ou un grupo de amigos pode gozar duns días de descanso e lecer en plena comarca do Salnés. Unha empresa pode reunir neste salón a todos os seus empregados para celebrar unha xuntanza. Mesmo unha parella de namorados pode casar neste xardín. Casa Benito, en Vilanova de Arousa, xoga coa versatilidade para dar resposta a todo tipo de públicos. Celébrase todo tipo de eventos, tanto un cumpleanos, como un bautizo, como unha boda, como unha comunión, unha reunión de empresa. Nos o que tratamos é de que a xente teña un espacio onde reunirse e poidan preparalo o seu evento de forma privada e personalizada. O modelo de negocio foi evolucionando nos últimos tempos ata converterse no que é hoxe en día. Despois de levar un tempo alquilando en hospedaxe, fume dando conta, falando ca xente, de que a xente vivía, vai cambiando a sociedade, entonces a xente foi a vivir pa pisos e non teñen lugar onde reunirse cas súas familias e cos seus amigos. Entonces dai surgeu a idea de ampliar un pouco máis as instalacións e poder facer este tipo de actividades. A xerente de Casa Benito sabía o que quería, pero non era quen de materializalo. O seu paso polo coworking do Salnés foi fundamental para conseguir que o seu negocio dese un impulso definitivo. Eu empecín eu sola, pero sin ter moita información, entonces encontrábame moi perdida. Entonces, cando fun ali e me explicaron en que consistía o curso, pois, bueno, anotime, empecín con eles e tal, e a verdad que para min foi o mellor que pude facer, porque foi un antes e un despois. Cambioume totalmente a perspectiva de como tiña que levar o meu negocio. Beatriz explícanos que agora séntese unha profesional do sector turístico. Durante o seu paso polo coworking recibiu formación en múltiples campos, aplicando os coñecementos ao caso concreto do negocio que quería impulsar. Para ela, a experiencia foi completa. Para mí o coworking estuvo moi ben organizado. Aparte, os tutores eran super profesionales. Estaban con nós e siguen estando en todo momento, axudábannos en todo o que podían. Durante a formación, as persoas que participan poden expoñer nun ambiente próximo e directo calquera tipo de dúbida. Agora, unha vez rematada esa experiencia, o contacto entre Beatriz e os profesionais do coworking aínda se mantén. A súa empresa está recibindo un seguimento exhaustivo para garantir que todo teña que ir segundo previsto. Axudaronme a ordenar as ideas, a poñer isto en marcha, pero según vas, vanche surgindo novas dudas, vas querendo facer algunhas cousas novas, entonces eles sempre que necesito, pois chamo e podo concertar unha cita con eles e siguen me axudando con un seguimiento que para min eso é primordial, porque se faz un curso X horas e sales dali e non tes quen te siga orientando, isto é un proceso. Tras o seu paso polo coworking, Beatriz cree que é tan importante ter unha idea de negocio como recibir a formación axeitada. Nadie debería de arrancar un proxecto sin haber ido antes a un sitio como este, porque é a base. Despois da formación recibida no coworking do Salnés, o negocio de Beatriz viu mellorada a súa presenza na internet, o que se traduciu nun incremento exponencial do número de visitas. Agora, ilusionada e confiada nela mesma, esta emprendedora pensa xa en diferentes proxectos que lle permitan expandir o seu negocio.